Convención Internacional sobre los Derechos do Neno, 20 de novembro, 1989. Todos os nenos e nenas que teñen dereito a que se respete a súa intimidade. Ningún neno o nena debe ser maltratado, explotado ou abandonado. Todos os nenos e nenas teñen dereito a asistir ao colexio e a aprender cousas importantes como, por exemplo, o respecto polos dereitos humanos e por outras culturas. Se es maltratado, tes dereito a ser protegido e axudado. Todos os nenos e nenas teñen dereito a estar co seu pai e co seu nai, aínda que estes non vivan xuntos. Todos os nenos e nenas teñen dereito a expresar o que senten. Todos os nenos e nenas teñen dereito a recibir información de diferentes partes do mundo a través da radio, televisión, prensa e libros. Ti tamén tes dereito a dar información. Todos os nenos e nenas teñen dereito a un nome e unha nacionalidade. Todos os nenos e nenas son importantes en igual medida. Tes dereito a falar o teu idioma, a manter os teus costumes e a practicar a túa religión. Non debes ser discriminado pola túa apariencia, a túa cor, o teu sexo, o teu idioma, a túa religión, as túas opinións, etc. Ningún neno ou nena debe sufrir abusos sexuais. Todos os nenos e nenas teñen dereito a vivir nun medio ambiente saudable. Todos os nenos e nenas teñen dereito a unhas condicións dignas de vida. Ningún neno ou nena debe ser forzado a realizar un traballo que o prexudique. Todos os nenos e nenas teñen dereito a estar informados e a coñecer cales son os seus dereitos. Chicos, un aplauso. Gracias.